Ola a todas e benvidas a un novo Faladoiro con. Neste caso estou moi emocionada de poder traer aquí a Noa Sobrino, a Peliqueira de Laza. Falaremos un poquinho máis con ela, falaremos de entroido, falaremos de tradición e falaremos tamén do papel da muller do entroido de Laza, neste caso. Así que vou a darlle paso a Noa, que teño moitas ganas de iniciar o noso Faladoiro con ela. Vou a invitar a Noa a unirse. Hola Marta, ¿qué tal? Benvida por aquí. Hola, Hola Noa, ¿qué tal? e tú? Ben, moi contenta de estar aquí contigo hoxe en directo. Eu tamén. Bueno, se queres presentarte un pouquiño. Bueno, pois eu son Noa Sobrino, estudo agora mesmo o terceiro curso do grao en Filoloxía Galega na Universidade de Santiago de Compostela. No meu tempo libre estou con Sabe e máis con Des, que é encargado do visual no proxecto da Peliqueira, que podedes seguir en redes neste mesmo perfil. Pois sí, se che parece, se che apetece contar un pouquiño de que é o noso proxecto da Peliqueira. Bueno, a Peliqueira naceu como unha idea de darlle voz ás mulleres que se viron opacadas dentro do entroido, neste caso máis especificamente do entroido de Laza, pero bueno, de todas formas é algo que é transversal a todos os entroidos. Levamos un proxecto académico de investigación que ten unha primeira parte máis bibliográfica, de revisión bibliográfica, pero tamén estamos realizando entrevistas semiestructuradas a persoas, a veciñas e veciños de Laza, que bueno, verá a luz nalgún momento, esperemos que antes que tarde. Sí, ao final, claro, isto é un traballo moi tedioso que implica tamén desplazamento, implica medios os cales poñemos, pois, as que formamos parte deste proxecto, poñémolo dende a nosa parte, non? Quería preguntarche un pouco, bueno, eu xa sei, pero preguntarche un pouco como naceu isto da Peliqueira, non? Bueno, pois foi cando tiña 15 anos, estaba no instituto e mandaron facer un traballo sobre unha muller. E tiña que ser un traballo así, algo diferente, que non fose mítica presentación de PowerPoint. E había pouco tempo que morrera unha peliqueira, Benita Canteira, en Laza, entón eu decidín escribir un poema. En ese proceso de escritura tamén preguntando a xente, buscando información, falando coa súa filla, e demais, fixe unha pequena síntese dos posibles motivos polos que había tan poucas peliqueiras en Laza, porque eu puña yo desde os 9 anos, máis ou menos, e pouco a pouco, a medida que iba crecendo, o grupo de amigas co que estaba ou demais, íbanse retirando ano a ano cada unha. Entón, fixen ese pequeno estudio, así un pouco traballo de campo, e o poema pois gustou, entón empezou a rular por aí, encontreime con Sabe nun entroido, levoume á súa clase á Universidade de Vigo, e nun momento dado decidín bueno, que isto que tiña moita chicha, que me gustaba e que era algo bo e que non se fixera nunca. Entón falei con Sabe e dixenlle que quería profesionalizalo, que quería facer un traballo máis académico. E desde entón estamos aquí. Bueno, para min, dende a miña experiencia, foi chulísimo chegar a ti. Para min foi, de repente, nunca vira unha muller peliqueira, iso que levaba un tempo entroidando en Laza, 20, e o primeiro que se me ocorreu preguntarche foi que facías para mexar, non? E a partir de aí, pola miña parte, comezou todo, porque ao final é intentar dar resposta a preguntas cotiá realmente, non? De cales son os preparativos, quen se encarga, durante canto tempo estades ou están as persoas que forman parte do entroido preparando todo o que ten que ver co entroido, quen se encarga diso, que pasa cando tes o traxe posto, ao final é dar un pouco de resposta, non? A porqués realmente. E, bueno, dende a miña parte que me parece fantástico porque penso que isto tamén é un exemplo de educación sexual integral tamén, porque moitas veces pensamos que a educación sexual é só saúde sexual e nada que ver, isto forma parte da nosa cultura tamén. Bueno, pois é interesante poder analizalo e poder darlle voz, non? E poñer unha vez máis os cuidados no centro dende unha parte moito máis natural, moito máis cotiá e moito máis positiva.
Pois nada, a mí gustaríame que, bueno, aproveito que estamos aquí e convido a todas as persoas que lles apeteza contarnos a súa experiencia no Entroido, os seus pareceres, as súas opinións, que nos estamos encantadísimas de ir a gravar. Nos desplazámonos a Talaza, vamos a gravar se fai falta, e estamos encantadas de contar que as opinións de todas as persoas na nosa investigación, porque ao final iso é riqueza, non? E de feito, canta máis opinións teñamos, pois máis diversidade e máis, bueno, un traballo un pouco máis fiando fino podemos quitar. E eu quería preguntarche por como foi a nosa primeira experiencia en canto ás batidas que fixemos de entrevistas, e te apetece contar así un pouquiño como viviche ti? Bueno, para min foi algo moi novedoso e moi emocionante. Foi un pouco gracias a ti tamén e gracias a isto que descubrín que o mundo da investigación que me gustaba e que podía ser algo que podía ser para min, non? Sí, tuve que aprender moito, a verdade, iso tamén me gusta, porque me gusta aprender, pero entender sobre o enfoque cualitativo, sobre as entrevistas semi-estructuradas, tamén me valeu moito logo pa a carreira, os traballos resultaban máis fáciles, porque era como había que ler cosas, dicía, isto xa o sei, isto xa o entendí, xa o viví. Entonces, axudoume moitísimo pa a carreira tamén a pillalo con máis ganas e con máis coñecementos. E xa desde a parte quitando a parte do estudio previo, digamos, a primeira batida de entrevistas foi moi rica emocionalmente, de contido e de todo, porque unha cousa que tamén entendín é que as entrevistas semi-estructuradas non se fan para obter unha resposta concreta, senón para entender a perceptiva da outra persona, entender o seu mapa conceptual na cabeza, como ve o mundo, como ve as cousas. Entón, nese sentido, non se pode xulgar eso primeiro para que haxa unha resposta genuína e verdadeira, e tamén tens que facer este proceso de entender e daste conta de que ás veces as cousas non son tan obvias como parece desde fora, unha vez que afondas. Acordome dunha chica que nos decía que non estaba de acordo con que as mulleres puxeran o peliqueiro e íbamos un pouco con a ver, porque xa nos dicen isto de primeiras, non sei que, e logo a medida que lle iba facendo preguntas dabaste conta de que as cousas non eran tan simples como eso. Tiñan unhas opinións nun sentido, pero tamén tiñan outras no outro. Entón, foi moi rica por ser capaz de en menor medida, evidentemente, pero por ter no lugar da outra persona, entender como entende esa persona o mundo. E sobre todo o Entroido, que é algo que cada persona vive moi diferente, ten as súas perspectivas, as súas opinións, as súas vivencias. Entón, eso para min foi moi rico emocionalmente. E falar ca xente, que nos invitaran á súa casa e todo, foi moi divertido, moi emocionante e encantoume, verdade. Pois sí, a verdade que foi unha experiencia chulísima. Mira, Des está conectada por aquí. Hola, Des, te saludamos. Penso que dende a miña perspectiva de Des, non? Que nós non somos de Laza, pero queremos un montón, non? Foi tamén unha oportunidade de poder seguir adentrándonos, foi un privilexio para nós que nos abriran as portas da súa casa, e sobre todo tamén as portas da súa vida, dos seus relatos de vida, non? Ver os ollos das persoas cando falaban, cando nos contaban as súas experiencias, a pregunta de que é para ti o peliqueiro, é que o lembro se me poñen os pelos de galiña, non? Porque, a xente emocionábase un montón e poder formar un pouco parte desto, ou poder recoller este sentir, para nós penso que tamén foi un privilexio, independentemente dos resultados desta investigación. Eu creo que xa solo por iso xa valeu a pena comezar pois este camiño que non é un proxecto que naceu para ser algo breve, nin para ser como unha tirita, sino todo o contrario, que naceu para recoller todo ese sentir, esas historias, e para seguir recollendo ao longo do tempo. Sí, acórdome a primeira reunión que tuvemos tú e eu que me dixeches, o primeiro de todo, tes que ter en conta que isto non é para acabalo, isto é para non vas a acabar todas as cousas que queiras nesta vida, entón a partir de aí empecé a apuntalo todo, a recoller en libretas, todas as ideas, todas as vivencias, para deixarlo ás futuras, porque non vai a ser algo moito máis grande, e nós estamos ahora aí xerminando un pouco o inicio, pero tamén estaría moi ben que isto nacese noutras comunidades entroideiras e que outra xente se anime a facelo, entón é algo que vai máis alá do que se pode publicar en 100 páxinas.
Totalmente de acordo. Bueno, non sei se te apetece, pero eu a min gustaríame que compartíramos a experiencia que tivemos cando fomos a falar coa familia de Benita Canteira. Aproveitando que antes, cando che preguntaba sobre como naceu este proxecto, mencionáchela e penso que é unha figura importante dentro do noso proxecto. Sí, esa entrevista foi moi chula. Visualmente non quedou moi tal, pero o que foi o contido foi Bueno, increíble. visualmente temos aí a variña máxica de Des, que seguro que... Seguro que fai algo. Pero sí, as súas fillas teñenlle un cariño que literalmente transcende a morte, que parece que a Benita que está sempre por aí. Eu dícimo sempre a Ana, a súa filla, é increíble. Foi unha persona moi querida en Laza, que a xente admirou moito, que foi moi valiente, que puxo as mulleres peliqueiras nun rango moi alto, que sigue inspirando, ademais, e a súa familia sábeo, e teñena moi presente, é algo precioso, a verdade, super emocionante. Pois sí, porque ademais o chegar a casa da súa familia é que parecía que ela estaba ali connosco. O sea, o ambiente que había era moi emotivo, era moi emocionante, non? Esa é unha das entrevistas que lembro con máis cariño. A verdad, foi impresionante. Mira, contades por aquí, dícenos, que bonito foi que nos abriran as portas dun fogar como o da Benita. Totalmente, que non podemos, eu penso que as tres non podemos estar máis de acordo con isto, non? Moi Tamén ben. gustou moito a entrevista a Rita, outra das mulleres peliqueiras que correu ca Benita, porque esa non foi unha entrevista, esa foi unha lección de vida, Unha cátedra. eu acordo de estar sentada así, embobada, mirando como nos falaba, esa señora, só podía admirala e escoitala e nada máis, pasouseme o tempo, ademais, o ambiente lúgubre dun garaxe, ali, sentadas nunhas sillas de playa, foi eso, non se me vai olvidar nunca, tampouco. Totalmente, sí que foi tamén un espazo, ¿no? O sea, todo se daba para ese momento tan emotivo tamén que foi ao final e creo que, bueno, emocionámonos en moitas das entrevistas que fixemos, pero nesa é que foi posible non conter as vaguas, a verdade, porque foi tan emocionante. Aproveitando que trouxemos este faladoiro a Benita e a Rita, apetece contar un pouquiño cal foi a súa historia. Bueno, contamos que sobre os anos 60 empezaron a pôr o peliqueiro unhas rapaciñas. A historia que nos contaba a Rita era bueno, estaban a Rita, a Rocío e a Benita e que se foron convencendo unhas as outras, non, vamos por o peliqueiro, vamos por o peliqueiro, e dicíanlle, pero como vamos por o noso peliqueiro? E, bueno, puxeron, non? Elas e unhas pouquiñas máis que aparece algunha foto, bueno, esos son os registros que temos, algunha foto que vai aparecendo, ou anécdotas que nos van contando, evidentemente isto nos libros non está, de feito, nos libros non se recolle nada das mulleres. De momento só lo encontrei nun libro O Carnaval en Galicia, de Federico Cocho. Aí encontrei unha mención a que as mulleres non puñan a pantalla. A única mención que encontrei. Logo, noutro libro de Mariño Ferro, que se chama Os entroidos o entroido dos pareceres da carne, aí había un capítulo solo sobre a muller. Entón fun eu como louca a ver o libro e a lelo, e resulta que todo o capítulo está dedicado a o que é transvestirse de muller. Non, non fala en ningún momento da muller. É un capítulo inteiro. Entón decepcionoume un montonazo, porque por fin, pensei que por fin encontrara algo, e nada. Entón, desde aquí tamén, se alguén encontra algo que quere que nos lo mande, porque isto está sendo a parte máis dura, sin duda, porque non hai nada. Entón, bueno, xa non sei que era a pregunta. Nada, era a historia un pouco, penso, de Rocío e de Sí. Benita, non? E de, bueno, pois sí, do papel ao final da muller no Entroido, que está totalmente relacionado. Nada, que puxeron. E obviamente con moitas cousas en contra, ca familia en contra moitas veces, e co resto de xente do pueblo en contra, pero aí están, puxeron. Pois sí, a verdade. E por sorte, pois tivemos a sorte de poder falar cunha delas, non? Que ainda está aquí connosco. E, bueno, ademais, eu non sei como me diches ti, pero ela, nese momento,
non sabía moi ben que nos iba a contar, non? Estas rapaciñas que queren vir a falar comigo, non? E en verdade é que foi un homenaxe a ela e a todas esas mulleres que o puxeron, que non sepamos de primeiras, porque quizáis antes o puxo Claro, alguén, pero claro. non temos constancia, entón eso que dices, tamén animar a xente a que se ten fotografías antigas, se ten historias, se ten libros que nos queira compartir, ao final a idea da peliqueira que a peliqueira eres ti porque eres a cara visible, pero realmente somos moitas máis as que traballamos aí e é algo que está vivo, non? E que a idea sexa que cada vez sexamos máis persoas, non só mulleres, máis persoas as que traballemos neste proxecto, non? E co obxectivo de que? Pois de tecer unha rede, de ter toda esta información, de cando nos queiramos facer preguntas, existe un lugar onde poidan estar as respostas. E se non están aí, pois quizás teñes unha pista para chegar a esas respostas. É unha rede de apoio, sobre todo. Eu tuve no claro desde o principio que nin quería nin podía facelo sola, e, de feito, nos momentos débiles que se me ve igual a miña cara, pero por detrás hai un montón de mulleres que me están sostendo, que me están apoiando, que me mandan mensajes, e son esas as que manteñen a cousa viva, non son eu, quero decir. E sobre todo o de TC Rede é moi importante porque sí que se viron os frutos de todo isto, porque estes últimos anos houve mulleres que puxeron o peliqueiro por primeira vez animadas por estas cousas, por ver a outras, de feito. Entón, as cousas son máis fáciles do que pode parecer. Unha cara visible, unha peliqueira, dúas, tres, van animar a moitas máis a que o poñan. E imos a ter un panorama de peliqueiras e peliqueiros increíbles, e isto vai ben. Claro, pois por suposto, e tamén poder homenaxear, non, a todas esas mulleres que dende novembro ou incluso antes están xa preparando, pois iso, todos os preparativos do que conleva o entroido, que o entroido non só son 3, 4 días, senón realmente todo o ano, porque se están preparando cousas todo o ano e durante ese tempo, pois a súa labor non é tan visible, pero que sin esa labor non se levaría adiante o entroido. Entón é tamén recoñecer o valor que ten pois todo ese traballo aparentemente invisible, pero esencial. Sí, se as mulleres se puxeran de folga e non fixera os preparativos, non salía un peliqueiro da casa, eso seguro. Eu dime, sempre o vin, de feito, pero este ano que bueno, tamén cos anos e con todo isto vas sendo máis consciente das cousas e vas analizando, este entroido que me puña o peliqueiro un día, estaba 8 horas con el, mo quitaba, salía de festa, e o día seguinte, cando me levantaba, eu iba a volver a pôr, tiña a camisa lavada, a camiseta interior lavada, as medias lavadas, a faixa lavada, estaba a miña mãe para vestirme, e digo que se teño que quitar o peliqueiro e porme eu a lavar todo isto, facerme eu a comida, a ordenar eu a casa e as cousas po día seguinte poder volver a vestirme, eu non podo pôr o peliqueiro. Ou polo menos non podo polo tanto como poño agora, non podo disfrutalo tanto. Porque a carga mental do peliqueiro eu non a levo. Eu Claro. co peliqueiro só salgo a disfrutar. Pero a carga mental leva a miña mãe e o meu pai. Entón, sin eso sería completamente posible que naide puxera o peliqueiro. Totalmente, e ao final tamén a mí me parece moi bonito porque é un concepto moi comunitario, non? Moi de somos moitas persoas traballando pois a prol dun sentimento, porque ao final é un sentimento. Sí, si eu que digo que co peliqueiro non salgo eu, salimos eu e a miña mãe. Claro. Eu son o que se ve debaixo da careta cando a quito, pero que por detrás deso non fixen nada máis eu. Fixo-mo ela, a careta fixo-mo o meu pai, son eles que me visten, son eles que me cuidan e me teñen a comida feita para despois de quitar o peliqueiro. Eso todo sería imposible e así en todas as casas. Pois sí, sobre todo tamén non esa figura das abuelas, das aboas que saliron moito nas entrevistas, que se mencionaron moito, xa non só como as que preparaban todo e as esenciais, non? Sino como ese apoio para todos, para todo o que tiña que ver co entroido, dende o peliqueiro, dende o resto de figuras que existen neste caso no entroido de Laza, non? Esa figura das aboas tamén me parece moi interesante e moi boa recordalas, non? Porque, bueno, pois porque se van e nós temos, eu penso que o deber de recoller eses froitos que deixan para poder seguir cultivando. Sí, vas a cualquier casa e están aí elas esperando, ca comida feita para que veñan os peliqueiros, cos vasiños ben limpios nunha bandexiña encima da mesa, sempre dispostas a darlle quen entre pola porta. Eso é máis bonito do Entroido, a verdade.
Pois sí. E para min, bueno, tamén é un honor poder formar parte desto de alguna maneira, non? Porque o non ser dali non temos ese dereito ou ese privilexio a poder participar de outra maneira, pero isto penso que tamén un xeito de poder disfrutar do Entroido igual e creo que tamén ser fiéis, non? Os nosos valores e esa idea de, poñer en valor realmente esas cousas que sen elas que non se levaría a cabo absolutamente nada, non? Bueno, penso que eso está moi ben. E ademais, bueno, esta parte que sobre todo te dedicas máis ti dentro do que é o proxecto da Peliqueira de ir a lugares a contar o que facemos. Se queres contarnos un pouco sobre esa experiencia. Bueno, gústame, pero foi moi nerviosa, a verdade. Como tamén son bastante autocrítica, logo hai veces que quedo como con mala espina e eso non me gusta tanto. Pero bueno, é que tamén a medida que foron transcurrindo os anos e que... Porque tamén pasou unha cousa, tuve o gusto de poder comprobalo con outra xente que está dentro do mundo da investigación, porque estou facendo as prácticas no Instituto da Lingua Galega e ali pues, estou en contacto con investigadores impresionantes e pude falar con eles desto. E claro, dicíalles, é que cuanto máis sei, menos sei. Cuanto máis encontro, menos sei as cousas. Entonces, eso foi como un cambio moi fuerte no tema este de dar as charlas, porque ao principio con solo esta información tiña como moi estructurado o pensamento, o discurso, non sei que, entón como que era todo moi bo, pero claro, cando vas recollendo non sei que, non sei cuánto, teño un pupurrí na cabeza que moitas veces faiseme difícil organizar un discurso como a mí me gustaría, transmitir as cousas como a mí me gustaría, e cando acabo me fan preguntas e como, non dixen isto, que tontería. Pero bueno, que tamén é difícil porque eu estou dentro do Entroido. Entón tamén depende do público que teñas, tes que explicar máis, tes que explicar menos, podes saltarte outras cousas. Entón, nese sentido, bueno, vou aprendendo pouco a pouco, e voume cultivando, espero cada vez ir facendo mellor e demais, pero para min non sei se a xente ao salir das charlas aprende, moita xente fálame porque sale moi contenta, ve cousas que non viu nunca, gustalles como falo e demais, pero para min é un aprendizaje fuerte. Totalmente, que non podo estar máis de acordo contigo, non? Canto máis te intentas especializar ou saber sobre un tema, sempre está ese sentimento de Dios, é que non sei nada, o sea, quédame tanto aínda por aprender, pero realmente sabes máis que moitas outras persoas ou quizás ti te animas pois a falalo en espazos que outras persoas pois non o fan. E iso, bueno, pois tamén é algo a destacar e ao final non ese poder de realmente de grupo, ¿no? Porque ao final, como dices Steve, depende do grupo, totalmente. Eu que me dedico a traballar con grupos é que totalmente. Podes levar a mesma presentación, a mesma idea, o mesmo discurso, pero que non ten nada que ver un con outro. E para min isto tamén o fai especial, non é? Poder aproximarnos realmente a esas persoas, crear un entorno que vai a ser diferente para cada charla, para cada obradoiro, para cada dinámica, e iso tamén ten o seu poder. E o que dices tamén, eu aprendo moito facendo. Eu tamén aprendo moito dando clase, aprendo moito facendo os obradoiros, é impresionante. E tamén ser capaz de recoñecer, non? Eses feedbacks e decir, vale, como podo mellorar na seguinte, como podo facer para continuar chegando a estas persoas. Bueno, dende aquí aproveito, vou a seguir metendo spam da Peliqueira, que, pois iso, Noa Sobrino tamén se dedica a divulgar e a facer este tipo de charlas dende a Peliqueira, non só en Entroido, porque moitas veces acórdanse de non só en Entroido, que está moi ben, que ten toda a súa lógica e a súa razón, pero realmente o Entroido todo o ano, porque os preparativos son durante todo o ano. Entón, baixo esa premisa, penso que se pode facer calquer tipo de cousa relacionada co Entroido en calquer época do ano. Exacto, que logo hai moita carga de traballo xusto antes do Entroido. Claro, que logo se acumula todo e non damos feito. Eu xa non teño a cabeza aí. Pois sí. Bueno, Noa, pois moitísimas grazas por estar comigo neste directo, é o primeiro, pero sei perfectamente que non vai ser o último, que imos a fazer bastantes máis, porque, bueno, eu creo que isto tamén é un bo escaparate, non? E ir abrindo esas ventás que nos dan a oportunidade de darlle voz a estas realidades, ao final, a estas historias de vida e ao final esta cultura nosa que sigue estando viva na que pois queremos seguir resaltando o papel das mulleres porque sigue estando invisibilizado e iso é unha realidade, fixéronse moitos avances, iso tamén é certo, pero é interesante e oportuno pois recoller
cal é o estado actual desa cuestión e como vai evolucionando e avanzando ao longo do tempo, non? Entón, dende aquí, darche moitas grazas non só por estar aquí hoxe, senón por abrirnos a porta do teu corazón tamén para poder formar parte disto, porque isto non é só un proxecto que faz check, sino é algo moito máis sentimental, moito máis emocional, con moito respeto, así que moitísimas grazas tamén por deixarnos a nos formar parte deste proceso e deste proxecto, porque é maravilloso. Así que, Noa, moitas grazas, eu xa cho dixen, pero a ti só che queda un futuro brillante e é unha maravilla e dá gusto verte crecer, verte evolucionar, verte dende outro lado e sobre todo poder acompañarte. Así que, Noa, moitísimas grazas por estar aquí, moitísimas grazas pola túa labor, todo o que facemos xuntas e todo o que seguirás conseguindo. Non, sin duda, gracias a ti, xa che dixen máis dunha vez, pero eu non sería como son se non me hubieras encontrado e non me hubieras adoptado como unha pequena e educado, porque encántame aprender da xente que admiro, e a ti admiro-te moito porque sabes moito. Entón, gustame moito estar Moitas grazas. aquí. Eu penso que quizáis Benita puxonos no camiño unha da outra, non? Porque, pois mira, Deus así. Non había nada polo que tal, e de repente. Además que foi un flechazo, foi... Sí. Sí, para mí, eu sempre conto así esa historia, de que te vinte quitando a careta e unha luz bajo del cielo e te iluminó la cara, sabes? O sea, para mí, eu o lembro así, como, ha aparecido esta mujer en mi vida. Hai que E foi precioso, porque ainda era super peque, e ali, pois, falando ca tua familia, todo, home, normal, claro, ¿no? De repente, digo, che, oye, mira, non quererás vir a facer unha charla, sin conocerme de nada, ¿no? E tamén, pois, iso, dende o primer momento, toda a tua familia, pois, nos acolleu super ben como membros máis da vosa familia, e iso, pois, é unha sorte e espectacular. Que merecedes. Ai, bueno, pois, que casi se me esquece que vamos a estar de maneira presencial falando de todo isto o último xoves de maio a 6:30 no campus de Ourense, na Facultade de Traballo Social e Educación. Penso, xa falaremos por aquí porque temos que concretar exactamente a sala na que estaremos e o sitio específico, pero é aberto para todo o público, o sea que se estás por Ourense, te apetece pasarte este día, pois ali estaremos de 6:30 a 7:30 falando un poquinho sobre os avances da nosa investigación un poquinho máis en profundidade que neste espazo que tivemos hoxe. Quedou moito por dicir, vai haber novedades. Quedou moito, e máis que nos queda, que nos vai a dar por un montón de directos, pero así a xente que nos ve, se ten ganas de saber máis, pois que nos deixe algún comentario por aquí polo chat, na publicación, que compartiremos ambas, ou incluso na canle de YouTube, porque subirei logo este faladoiro a miña canle de YouTube tamén, e te quitarei a Peliqueira, así que por aí encantadas de escoitar pois a todas as persoas que nos queiran compartir os seus pensamentos, e tamén a todas as persoas que queiran formar parte da investigación, que temos as portas abertas a escoitar todas estas historias. Así que, Noa, moitísimas grazas de corazón. Seguimos falando e é un orgullo compartir este espazo contigo. Igualmente. Ata a próxima. Bueno, pois ata aquí chegou o noso faladoiro con Noa Sobrino sobre os estereotipos de xénero introído de Lazas, sobre a muller, sobre a tradición, non? Pois todo o que ten que ver coa investigación que estamos levando a cabo. Podedes seguirnos en @peliqueira tamén. Nada, nuns días isto estará subido tamén na canle de YouTube, así que, bueno, foi un placer e foi unha honra poder compartir este pequeno espazo con Noa. Eu, dende aquí, Noa, admírote moitísimo. É un gusto poder compartir este proxecto contigo e con Des, porque eu penso que as tres xuntas temos aínda moito por descubrir e moito que poder aportar. Así que, bueno, pois moitísimas grazas por estar aquí véndonos e acompañándonos hoxe. Ata a próxima.